medios. Estamos grabando por ambos medios. Bo día, Martín Sorga Colaso. E xa empezaste? Xa empezamos. Pois pon o móvil en silencio. No, acaba de vibrar. Acaba Bueno, de vibrar. Perdón, Aquí... Hola. Vamos a ver, hola, son Iván Iglesias. Espera. No, non somos nadie. No. Ahora sí. Ahora sí que somos. Ahora somos alguien. Mecano. Eu son Iván Iglesias, estáme Martín Sorga e estamos aquí de parola, Sí. porque outra cousa non sabemos facer. De parola desbrozando. E desbrozando, non sei se escoitades. Espero que no. Eu espero que sí. Non vimos nos aquí a impedir o traballo de xente que traballa de verdade. Exactamente. Pois isto é que, vaya, Vai. que debaixo da... Que é un edificio alto, hai que dicirlo, un edificio alto por detrás, porque hai unha pendente, entón, pois hai que salvala, non? Sí. E debaixo de toda esa pendente está ese home desbrozando que se escoita como se estuvera aquí ao lado. Como está isto aquí de cable? A ver. Asómate aí, claro. Normalmente Temos as ventas abertas. Como se solte. Nah, non se solta nada. Ahora que se tira. ahora que pare o tío de desbrozar. Sigue, José Antonio. Dalle. Ai, estou non escoitando xa polo auricular, isto vai ser fantástico. Non ves? Aí está. É que normalmente Non imos enfocar porque é un petate coller a cámara, pero... Normalmente temos as O que está aí? as fiestras abertas, pero podemos facer unha grabación con móvil. Bueno. Que vimos aí aquí, me cago na Pues cosa. estamos, a verdad. Somos audiovisuais. Cuidado. A ver, señor... Vaya caos. Señor... Vou levar eu tamén o Vaya coso. caos, pero tío está aí dando uns minutiños. Sí, bueno, pues... Que Dios lle pague. Vamos a ver, nos gramos o que faga falta, vamos a ver. Claro, pero eu teño aquí, eso es. Vamos allá. Aí está, tipo vai de fosforito e todo. Vamos a ver. Dille que mande un saludo. Berralle. ¡Desbroceiro! ¡Oye! ¡Oye! ¡Que estaba durmiendo! ¡Oye! Espera, un pouco de zoom. Aí está. ¡Xosé Ramón! No, o tipo está o seu. Non ves, estaba... Un comprometido. Ai, a señora que se acaba de desbrot. asomar. Se está... non Que la está mirando pillei. pa ti? Non la pillei, no, Oh. non la pillei, que pena. Ai, Xosé Ramón. Bueno, Joder, o tío, tipo. Un profesional do Sí, desbroce. sin duda alguna. E vou pechar a... Sí. Aquí a fiastrada porque si no... Vale, porque normalmente temos aquí todo o ventanal aberto, pero hoxe nos vai ser imposible un pouco. Bueno, pois eso, que estamos aquí de parola. Sí. Vou buscar un pouco que o índice, porque ainda non o teño asimilado, entendes? Pois tú busca o índice. Eu vou collendo aquí cousiñas para decorar isto. É que vai ser? Pois mira, isto das festas de Martín Gonzalo. De Martín. Pereira de Montes. Pereira de Montes. Tremenda Grandes festas. tremenda feira. Mira, aí, Uns mira. anos millóns que outras, pero... Mira bueno, aí como campa. E teño máis, non pensas que... Aquí está. Bueno, espera, vamos chamar aí que o camareiro. Por favor. Sí, aí está, que hai sede. Mira, Asómate ben por aquí porque senón se te vai ver, Eso é, moitísimas gracias, de verdade. É que... gracias, home. Estamos en Bilbao, tenemos que ser un pouco. Claro, en Bilbao de toda a vida. Muchas gracias, porque para eso estamos aquí, vale. Ustedes son 2,50. Gracias. Bueno, pues eso, pago cho despois, non podo pasar xo sei. É verdad, toma, esta cinta de pegar as cousas. Joder, estamos cumpridos hoxe, eu pensaba, bueno, Mira, esta trouxe en libretita eu. iremos enchendo un pouco. Mítica agenda, que non sei que comprou unha casa e non lle valía e quedeime eu. Bueno, E tú, pues, traxeches boli. é un boli, sí, pero mira o boli. É que o boli, mira, que vou me levantar hasta... Pero non collemos, que... Igual se desenfoca moitísimo a cámara, non? A ver, no. Se o acerco. Crees que isto vai poder ler? Eu espero que sí. Vou me levantar, a ver que sale de aí. Se non botamos unha foto tamén. Isto é todo para ganarnos o favor de quen, tú sabes. Claro. Veña, exactamente. E hoxe vimos fortes pa eso, e despois entenderedes a que nos referimos. Si se ve o couso, se non despois botamos unha foto, estou non metendo ahora mesmo. Vese? No. Dalle costando porque está enfocando máis a túa cara. Vale, pois dalle o botonciño, dalle un toque ao botón de foto. Sí. A ver se enfoca. No? Populares, no? É igual. Mira, atamos unha foto. Foto aquí. Sí. Esta unha foto, vai. é a foto de o boli de Populares de Ourense. E hoxe vimos O meu partido, o partido que O máis partido- nos representa a o todos. partido que máis se parece a Galicia. Podelo buscar PP de Galicia, esa é a súa descripción. Non sei ningún de meter a libretita esta. Aí que está, vale. Temos a introducción 0 a 3 minutos. Canto levamos? E bueno, levamos 4 minutos e medio así. Eso. Trouxen tamén unha región.
Vale. Pero de cando é? De Antón? Do domingo. O meu día favorito. E que fas o domingo? Que fas tú un domingo? Eu? No, dime, que fas un domingo? Eu, pois, este domingo, ver pelis. Bueno, porque tú eres un payaso, pero tú cando pensas no domingo, en que pensas? Ir a misa, Principalmente. ir a misa. Perfecto. Non fun a misa. Que trae non fun Martín a misa. Sorga? Ah, que Unha Biblia. Unha Biblia. Digo, hai que traer unha Biblia, porque aquí somos do PP e somos moi religiosos, porque... Non sabe, Biblia había tereu aquí tamén. Ah, Pero esta é mellor, porque tú toca estas páginas. eu tiña aquí. Toca isto. Sí, esta é páxina de aforro, páxina de unha cousa. Eu Tú mira pa tiña aquí, é que podo coller un anís, que estou no vendo Aquí vai. desde aquí. Tú, coño, que queiras, home. Estamos na casa Tú da miña como abuela. na túa casa, eso mesmo. E como casa da abuela, pois ten de todo. No, pero non acabei. Eu tamén teño de Ai, todo. por E aquí favor, como- veña. Seguindo promovendo Ourense e a súa imaxe, Ourense. pois que trae aquí? Pois un La traballo ciudad- da Universidade de León de José Somoza Medina. Ourense, la ciudad en el De tiempo y el Ourense. espacio. Eso mismo. Aquí está. Cuidado. Universidade de León. Vaya tocho. E aquí vai tamén. Toma. Un ourensán que foi á Universidade está. de León, pois eu que sei, foi a estudiar demografía Aí ou algunha merda, xeografía, estudou ali. Aí está, tremendo. Mira que pena esa. E aí está. Vale, pois temos a bandeira de aquí da nosa nación galega. Eso. Temos unhas cantas papeletas, porque mira, de vivir Ourense, que creo que tamén é aquí, vivir Ourense, creo que este home está xa neste partido. Papeletas así Ou estándar. morto, porque non sei de que ano é ese traballo. Tamén, claro, teño aquí na miña época de cando eras un suscrito á política, de cando votaba as mareas, E aquí temos un plenario, un Pobre periódico chaval. de Marea. Xa que estamos, pues vamos por a cada santo su pelegrillo. Non sei, non sei Sí, se sí. hai un dicho, non sei se hai un dito para eso, pero había aquí en común, en Galicia en común, no, eu quero, no, Compromiso por Galicia tampouco. Eu xa vi un que me gustaba bastante. Comunistas. No. PSDG. Aquí. Tará, tará, sí, sí, sí. tarararara, ta, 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 Ai, ta. ai, ai. En Marea. Vale. Bueno, pues así como sempre vamos a empezar con o noso tempo de actualidad. Digo eu. E Que para eso... son- Para eso... Para eso vas a empezar a leer aí que a para región. eso- Por dalle, dalle. A ver, Vamos ver que hai por aí. os nosos amigos da región con que... Esto, mira, aquí Telemiño, vai. a Aí región, está, eso puta vai nai. da man, como Prisa e... Que pasou o fin de semana? Bueno, o fin de semana choveu. Choveu moitísimo. Choveu. Sí, En feito podemos poñer aquí un par de imaxes de Sí, que choveu. de Ourense O parque acuático, non? El Sí. prometeu e xa... Bueno, claro, que está facendo o señor, o noso líder supremo, Gonzalo Jácome. E as Lagoas, un dos barrios de Ourense, pois donde naceu Cepeda, Luis Cepeda. Aquí está, mira, estas son as imaxes. Así estaba, anegado. Bueno, por unhas tormentiñas de nada, que tampouco que dixéramos, Dios mío, choveu todo o día. A verdade que non. Choveu un rato, moito, sí, pero bueno, non era para eso, Ourense. Así que vamos a empezar a absorber mellor as cousas, que eso. Podes abrir un pouco e ver que pasa, non? Pero así, o show, eu que sei. Aquí. Bueno, como toque deportes a min... Por deportes non, pero mira a xente. Mira, Jornada lúdica e mira, deportiva en Allariz. Chapuzones, me claro que sí. Cago na leche, vamos a ver se coñecemos a alguén. Porque isto sempre eu busco se coñezo a É alguén. porque vale ver estas fotos. Claro, que tampouco te podes guiar moito por os nomes, porque como un este mal apuntado, invéntano totalmente. Sí, Diego Xavi, Toño Uxía e Carmen. Eu acordome dun día que viñeron a Trelle, porque como un de Trelle traballaba na región, pois teñamos medio enchufe para facer un reportaxe. tirar pa casa, claro. Unha reportaxe para as festas. Trelle meu pueblo. Entrevistaron aos veciños e realmente non os entrevistaron, fixeron as fotos e as declaracións inventáronas totalmente. Aparecían os veciños que eran veciños de verdad, amigos meus. Aparecía Fernando, actual membro da comisión de festas. E aparecía, sí, la verdad que las fiestas para el pueblo es algo que le da mucha vitalidad y no sé qué. Era totalmente inventado porque non dixera nada. E así foi, así funciona o periodismo. Gilberto Gil. Me gustó ser ministro, aunque creo que ahora no se hace nada por la cultura en el Brasil. E ese tipo que é? Pues no sé. Gilberto Gil presentará su último disco con directo en el Marte de Vigo. Pero fue ministro de Brasil, aunque esta tamén non ten cara de ministro. Non o digo por ser negro. Da igual que tamén. Bueno,
Sí. No, pero é verdad, sí, é verdad que os negros teñen pues unha... Esa guisa. Non vamos a meter tampouco en tontería. No, pero que tampouco este home non ten cara de ministro. No, a verdad que non. Tampouco vamos ser condescendientes ca xente. No. Este verano la región estará donde tú estés. Bueno, eso habrá que verlo. É que Eso habrá que verlo. Isto, mira, ali no local social do meu pueblo hai un ejemplar de la región de fai, debe ser 30 anos. 30 anos no que salía, pues, Trelle e sus paisajes de aldea, non sei que, bueno, Trelle fai non sei canto. E salía este mesmo anuncio de este verán, la región estará onde tú estés. E eu digo, bueno, isto facíase antes, cando os periódicos tiñan que anunciarse para confirmar que iban a estar ali onde estaban os seus suscriptores, porque claro, os de Ourense, a xente de Ourense vai á praia. E ali tiñan que estar. E eu pensaba que a día de hoxe pues, non necesitaban eso, pois aquí o temos. A región sigue... Son xente conservadora. Sigue xente mantendo... tradicional. Claro, sigue mantendo as costumes de fai anos. Claro, dá gusto. Claro, O que non dá gusto é o domingo, O domingo pouco flojo, non é solo comida, solo... O que bueno, esta é a mierda do vida, non? Pero vamos a ver, que se pasa por aquí. Hostia, Manuel Campo Vidal. Manuel Campo Vidal, sí. Que fai Manuel Campo Vidal? Pues E vestido de sorpresa... Eu non sabía que Manuel Campo Vidal era crónica, no, opinión. Era un home de opinión da región. Un home que opina, un home que opina, un home personalidade, tío. que importa a súa opinión. Alguén lle ten que importar. Ou non. Asistencia sanitaria. Pero que estamos vendo, Dios mío. Si é verdad que vaya domingo... Oh, o presidente. Presidente Pedro Sánchez actualmente la nada como alternativa económica. Pero que estamos falando? É a mellor Esta alternativa, sección verdad. de economía, pero a Sí. sección de economía non nos interesa. No, a verdad que non. Joder. Bueno, podes tomarte tamén a iniciativa que Vai ser diferente. darme No, ración é como que- aos burros, carallo. Sí, a verdad... no, este domingo está... Está soasiño, Quería traer o dos barrios tamén, pero non sei onde está. Xa debía estar na Ah, o basura. dos barrios. Sí. Hai un periódico aquí na É máis provincia de interesante. Ourense. Pero non sei onde está. O estou petando moito aquí, na provincia de Ourense, que se chama Ourense por Barrios. Ahora creo que se chama Barrios en máis. Algo así. Repártese, como eu non sei quen o financia nin quen o fai, pero repártese con toda a facilidade do mundo por correos, por buzón, non sei que. E o titular deste mes, porque creo que mensual, se non me equivoco, era Comeza a era Jácome. Eu creo que non hai mellor titular. É un titularazo. Para min, É que Jácome en temas de marketing isto Claro, é un liberal destes que busca es la competencia económica. Vamos a destacar, eu creo que escolles un programa de todos os que están aquí. que escolle un programa. Sí. Iría ao fácil. Iría fácil. Iría a parrilla de Carballiño en televisión. Pero eso faría todo o mundo e a mí non me gusta ir ao fácil. Carballiño, xente de Carballiño. Pero Sos boa este xente, domingo, pero- non? E que queres que faga con ese programa? No, Simplemente por recomendar, nada, sí. por a ver, É que tampouco hai O Vaya Troula verán, mola. O Vaya Troula, sí, sí. esa mítica señora da gallega que nunca sabré como se chama. Sabedes, mira, a mí encántame que voten o Aquí Galicia ás 3:40 da mañá. Sí, Porque é en directo, supónse. polas tardes, sí. Sí, polas Molaba que tardes, sí. fixeran outro de noite tamén, Claro, directo outro ás de 4 da noite. mañá. Mira, Dende Burela, xente. eso daría moito xogo. Eso de meterse na festa de... Sería rollo callejeros. 3:40, pues sí. Pero non estaba mal. Vale, non hai moito que ver aí, que non sei canto levamos... No, a verdad mal. No, levamos 13 minutos e medio, pero no, este domingo estuvo así, choveu, tal, o vida, pero a mí non me gustou. A review da región deste domingo 14 de julio non Mira, me creo gustou. que Non me gustou nada. podemos dedicar as nosas enerxías o día de hoxe antes de que veña calor, que xa está un pouco... Eu xa teño o cuello aí un pouco de... xa está atemorizando, non podemos salir a fiestra porque o tipiño está derrozando ali abaixo como Que se sigue, houbera non sei se mañá. os coitades, pero o tipo está aí. O tipo sí que Tipo, non ten hai traballo moito que facer e rozar, sigue nel. pero bueno, eso. Eu creo que neste primer programa, porque non olvidemos que inda que gravamos un e saliu fallido. Cando? Cando? Ah, no, eso no ocurrió jamás en la vida.
No, bueno, hai errores. Estamos aquí Cousiñas que pasan. E o exactamente. calor somos Eh, tontos perdidos. E intentamos gravalo e nada, bueno, e este é o primeiro programa oficial Eso. dos 8 que temos que facer ata setembro por aí. Entón, a miña ambición é que Baltar nos responda en Twitter. É moi activo, É tío. moi activo. É moi activo, É tío. moi activo. É un tío moi activo. Non sei se o fai el ou fai calquer... Eu quero pensar que sí que é el. Sí. Co seu iPhone 24, Jacome sí que leva o seu, edición... porque Jacome No, Jacome notase. Gustalle moito tilde, tilde a contravento. Que Jacome o leva el, así, eso sí que se nota. Bueno, por vamos, eu creo, aparte de Baltar e Jacome, eu creo que podemos facer así como uns chamamentos a que nos financien o programa ou a que veñan a ser entrevistados. Por pedir... Ou a que vayamos, a mí. Bueno, podemos, vamos a... No Concello, eu o Concello voulle. Vamos, sí, a Diputación. Hostia, Diputación, onde non sea, sei como sí. chegar ali a un palacio Boh, real. pero aquelo é... Vale, por vamos alá. Isto vai ir de corte para Twitter, Este OCM de De Twitter. cabeza. Pues xa Hola. vedes que é activísimo, é unha cousa... A verdade que non paro quieto o Twitter. Non para, vale. Joder. Primeiro clip. Isto vai destinado a José Manuel Baltar. Baltar fillo. Baltar, actual presidente Correcto, da Diputación. noso presidente. Hola, Manuel. Hola. Somos dúas persoas xóvenes que están intentando emprender un proxecto aquí en Ourense. De forma totalmente humilde. Unhas dúas das 10 persoas que ahora mesmo na provincia de Ourense están intentando emprender algo. Eso. 10 pareceme moitas. Sí. Gustaríanos recibir o teu apoio para este podcast que está en clave ourensán, en clave ourensán, en clave galega, e creo que tú eres galego, tú eres de aquí, tú eres como o teu pai da casa. Entón, Eres da terra. gustaríanos que un e dos, ou nos concedeses unha entrevista ali na Deputación ou aquí, aunque bueno, que mellor que ir á Deputación. Se aí mellor, é a verdad. É mellor que ir á Deputación a entrevistarte ali no salón de plenos, por exemplo. Boh. Sería Boh. que un soño cumprido. Ou que nos financies o programa, podías darnos un diñeiriño para facer Unha de publicidade. dúas. Unha de ou nos invita ou nos pagas. Ou nos pagas. Veña, aligerando. Tú darnos uns dineiriños que tampouco, joder, nos queremos un pouco de publicidade, pagar un pouco de publicidade en Instagram ou en Twitter, así ter un pouco de visibilidade. Sí. E de paso, pois poñemos aquí Ourensanía, que dicía outro día Sí, Martín un mosquiñón, Soler. un mosquiñón. Un Un mosquina ou... ou un banner ou o que tú queiras. Nos damos esas dúas opcións, que despois podes rexeitar as dúas, pero isto dende total respeto e admiración hacia E o túa cariño. figura, hacia túa figura de presidente de Ourense. Presidente e referente. e Non referente. só presidente. E bueno, que Manuel Baltar, isto é para ti. Saúdos dende aquí e Saúdos dende Barbadas. agardamos resposta. Eso é. Vale, este xa é un clip. Sí. Clip para Baltar, vou ir apuntando aquí. Clip para Baltar. Que sería, eu que sei, 2 minutos daría. No minuto 17, busca. Por aí anda. Clip para Baltar. Teño... Onde estaba? Hasta aquí. É que o camarero cansouse xa. Sí, camareiro, me cago na Camarero. cona. Bótame aquí un pouco. Camarero está ahora mismo, claro, porque este é un salón que está un pouco patas para arriba, e hai unhas sillas que quitamos de aquí porque isto é unha mesa de comedor, para bueno, que viñese se sentase, e el non. El quería, mira, me podo tumbar en el sofá. E o sofá estaba cheo de cosas, e bueno, non é claro, dice, como non te vas poder tumbar no sofá. Quitelle todo dali, ahora está aí como un parrulo, está como un, eu que sei. Bueno, está moi ben. Sí, está bastante adorable, a verdad. Vale, clip para Baltar, minuto 16. Eu creo que Sí. vamos con Esta hoguinha, Gonzalo Jacome. Eso, Gonzalo. En castellano, para que non se entenda, como yo non se entende. Sí que... Sí que entendeme, que é a súa lingua Non como a materna. nós, que falamos o gallego, O gallego impostado, Somos uns exactamente. payasos. Vale, falas tú? Falo eu. Veña, Uf. dalle, Martín, veña. Bueno, Gonzalo. Somos Martín e Iván. Humilde chavalada da cidade de Ourense, aínda que Iván sexa daqui da Valenza, e estemos grabando na Valenza. Somos rapaces... Síntome de Ourense, Claro, Ourense, ao fin e ao cabo. Somos rapaces que, como a ti,
dende un principio na súa vida, solo fracasamos. En todo. El empezou en karate, iba pa promesa mundial, e eu empecé en hockey, iba pa promesa da selección galega, pero gustábanos máis o sofá. O sofá e comer. Comer está moi ben. Bueno, E agora chegaches ti á alcaldía, un referente. E xente como a nós, inútiles, fracasados. Sona duro, pero inútiles e fracasados. Con que mayúsculas. non hai outras En negrito. palabras, non hai outras verbas para describirnos. Eres... Vémonos en ti. Vémonos reflexados en ti. E para esa xente toda que ataca, que di, no, es que querías echar a Baltar e ahora has pactado con él. E fixeches ben. Fixo ben ou non fixo ben? Home, agora é que acaba... Fixo ben. Fixo ben. E que buscamos con isto? Charlar. Porque aquí vimos a parola, non? A parola. E que mellor que parolear con Gonzalo Pérez Jaco, Que mellor. o noso alcalde. Ou aquí, tú estás invitado aquí. Este recuncho é para ti, se queres. E se nos invitas a Pero se te ao parece concello? lonxe, que a Valenzae, bueno, pois home, un pouco purra. Pero se nos queres invitar ao concello, nós sabemos de sobra onde é. E estamos dispostos a coller un bus urbano, Sí, que tú vas mellorar, un 7. un 7. Que nos deixa na Alameda, subimos el... Que nos des... Eso é un É un nada. nada. Así que nós imos te deixar este mensaxe por Twitter e ti xa saberás o que facer. Sí. Pódenos dar un favorito. Esta invitación tamén nos podes financiar. Sí, se queres. Si queres financiarnos un podcast que esté en clave Ourensá, en clave local, pues aquí, fresco, no Polos barrios, xove, polos barrios. que é o que queres fer tú. Exactamente. Pois nós tamén. Pues aquí estamos, para ti, Eso, Gonzalo, Gonzalo. para vostede. Que épico, de Gonzalo foi moi épico, Sí. Para... Eu creo que yo vou poñer unha música. Para Gonzalo. Poño unha música épica, unha música. O que queiras, Gonzalo. o que queiras. É un filtro de... O 20, sobre o 20, ou 19, por aí anda. Un 19. Che, Me cago en Dios. un... Pero se o silencio. Vale. non pasa nada. O espírito de Gonzalo. É que maneira lle podemos mandar. Ven a Europa se Lugo se de... Pois tremendo. Vou mandar un colo d'agua porque notas xa no lombo un calorcito. Sí. Eso que non están pegando aquí directamente a nós, no, pero... e iso que vai... O sol sube. Pásanos. Vale. Ai, E para Dios mío. Gonzalo, un 20, máis ou menos. Vale. Eu creo que xa son dous pesos pesados da política local ourensá que, bueno, non sabe, sei que o sabe moita xente, supoño que sí, pero o Baltar é concejal de Esgos, Claro, a súa terra. a súa terra, porque Ou eso, para ser edil na deputación tes que ser concejal na algún lado, De algún sitio tens que salir. tes que ser Eso está concelleiro. E o tipo pues leva toda a vida sendo concelleiro de Esgos, que en Esgos debe haber 8 concelleiros e 7 son do PP. E o do PSOE, aí, que non do bloque, do PSOE. Pois aí, bueno, vai aos plenos, parola así, tamalle un café co do PP do lado, bueno, que tal o día? Pero Imagínate que non vai aí el. non vai. Que lle paga un bello calquera. Mira, Manolo, vai tú. Vai E tú, dalle porque unha calva. Po que fago aí. E di, Mira que é revolución. É que eu teño que... Eu teño moitas Eu non te cosas botei a que ti, eu dicir. non te Sí, botei a sí, ti. sí, vai, Di- vai, home, veña. Va. Pasa para lá. Eso. Teño cosas que sejar, teño unha casa que atender. Teño unha provincia que levar. Teño unha provincia que levar. Claro. Falabas de Baltar, eu pensei que dicías do PSOE que non iba. E que No, faltaba de- falaba de Baltar, joder. Hai cosas máis importantes que ir No, a Esgos. Baltar, bueno, pues sí, seguramente sí. Bueno, un tipo que fai vida, vale. Ya, pues. Para Baltar, para Gonzalo, a que máis lle podemos mandar? É que a Villarino ahora mesmo non ten poder ningún. Claro, é que...
Con todo respeto, Todo ese respeto muchacho que aquí está aí, ao pero socialista que este, ahora pero- mismo nin pincha nin corta moito, No, verdad? ya tamén nin do Bloque, nin de Ciudadanos, nin de tal. No, A verdade que non. Poderíamos mandar o meu alcalde, porque, bueno, pues, é un tipo majo, sí, pero... que non lle importa. Como vai a balanza de presupuesto? Como vai a balanza de presupuesto? Pois non sei. Hai unha partida para nós ou algo? Se vai ao sitio para unha partida para nós... Espera, vamos, un pequeno comentario. Isto non vai ser clip, porque isto vai por Facebook, e se Xosé Manuel Valcarce está atento a min, pois que non nos estará. Xosé Manuel Valcarce, Por moi mal hai que estar. alcalde de Barbadas. Xosé Carlos. Que lle chamaches? Xosé Manuel. Como te vai fazer caso? Ao mellor di, pois non é para min. Xosé Carlos, abogado de vocación. Un dos poucos alcaldes que ten unha retribución mínima porque traballa a vez que Como desempeña mínimo? a súa función. Outro día non cobraba, ahora xa cobra pero pouco. Bueno, é que Está me timando ese tuve día. que resarcirme. Bueno. No, pero comparado co que cobran outros, non sei si Claro. non sei si bueno, non vou dicir nada porque vou na cagar. Claro, non metamos a pata Vale, de máis. Xosé Carlos, que no que non somos dos rapaces que estamos aquí en Barbadas. Aquí. Que nos sentimos de Barbadas. Que Sí, claro. Que non se sinte Que de non se Barbadas. sinte de Barbadas neste fermosísimo concello. Xente de Loiro, xente das Hai de Lamas, todo, hai da hai Balanzá, comercio. de Barbadas Pueblo. Hai Que non ocio. vai ás festa de Barbadas Pueblo? Di, hostia, o concello está aquí, que non me dera eu conta. Claro, as da Valenzá están Por sobrevaloradas. certo, As de o Barbadas concello- son as boas. O concello é precioso, é un concello fantástico, non sei se o biches nunca. O de Barbadas, o edificio. No, que eu sepa, no. É fantástico. É que, claro, que Barbadas. É precioso. Vai intrínseco. Si vostede, Xosé Carlos, quere poñer algún diñeiro para que nós publicitemos a Barbadas, pues nos estaríamos encantados. Sí. Eu creo que vamos tirar así a Toén, tamén en San Cibrao das Viñas, Vilar de Barrio. Somos uns que da bien. Toda a comarca de Ourense vai ser nosa. Costa da Morte. Costa da Morte. Vamos abrindo. Xa Vale. que estos pasan de nós. Non sei canto levamos. Pois 26 minutos así de tonterías. 26 minutos. Sí, é verdad. Bueno, pues chega o momento de pasar á seguinte sección, que a anterior non fixemos ningún tipo de cambio entre a actualidade. Bueno, pero da igual. Estamos aquí Vai todo da mao. Estamos aquí para bailar. Claro. Comezamos a sección do amiguismo moderado do e despois virá a do franquismo galego. Non vos la perdades porque é unha que merece moita pena. Que xa é para rematar. Sí. Non o crees? Sí. Eu creo que sí. Sí. Franquismo galego despois, pero primeiro Adrián Diz. Vamos con él. Bueno, estamos de volta con Adrián Diz. Martín Sorga, pois ahora mesmo está sustituindo a Diz no seu sofá. Se cadra de cada pouco, mira se está grabando ou se non. Se ten un pequeno rojo aí que está contando, é que está ben. Podes volver a sentarte perfectamente, pois xa está, senta o cu. Hola, Adrián Diz. Bueno, aquí estamos. Este é o noso amigo que tenemos hoxe, tamén outro xemos outro día cando intentamos gravar, pero eso non sucede. Saliu mal, sí. E tes aquí 5 minutos para contar o que ti queiras. Eu non veño aquí a contar anécdotas. Bueno, pues Tú conta o que queiras. a colección deste bolígrafo que pon populares de Ourense, cuando por ali polo 2006 ou así, cando estaba eu na ESO, puñan vota PP. Entón eu non sei por qué, pero conseguía varios, inda que non son do PP. De feito vou lavar as mãos despois de usar este bolígrafo, pero o que facía era, para ser o delegado da clase, borraba o de PP, con tipes puña a vota Diz e repartía os bolígrafos. Pero bueno, sempre perdía de todas formas. Pa delegado. Sí, sempre perdía. Bueno, home. E unha vez en segundo de bachiller, cando foron as eleccións para delegado, había unha superestrella ali na miña clase que xa era o delegado, inda que non se votara. No último momento presenteime eu
facendo a promesa de conseguir fotocopiar gratis, e ao final perdín por 2 votos. Eso é unha boa promesa, cuidado. Perdín Deches por 2 votos? Sí, perdín por 2 votos. Joder, xente máis parva. Pero pasar 3 ou 4 meses o delegado, como había que facer moitas reunións e moita tal, pois dimitiu e quedei eu de delegado. Quen era outro? Non podo dicir o nombre, Non por podo dicir respeto o a él. nome, por protección de datos. Sí, o sea, sí, sí. As 30 persoas que ven isto, está claro que... Sabes que o noso amigo Ricardo, colaborador deste canal nunha cover, gañou a Adrián Reis, amigo noso, cando el preparou un discurso de 2 páxinas de libreta grandes, que veu ali o home con toda a ilusión do mundo, empezou a decir garalladas, veña, sí, vou facer isto, vou facer outro. Preparouse un discurso da hostia. E Ricardo inventou 2 merdas e gañou. Gañou sin preparado nada, pero tamén é verdad que despois conseguía días libres en educación física, que nunca estaba mal. Pero tamén é verdad que o noso profesor non era moi difícil de convencer, pero bueno. Pero próximamente será alcalde de San Cibrao das Viñas, non? Tú crees? Eu creo que con meterte no PP xa gañas. Xa non ter Bueno. Se te metes no PSOE, tens que currarlo, pero se te pode metes no ser, PP sí, xa sí. ter feito. Son moitos concellos. Sí, 92. 92. Sí, sí. Pero non ten que ver... Claro, porque o Baltar, noso querido Baltar, cuidado co... vende eso como que gaña nos 92, pero non goberna nos 92. No, o Baltar o que fai é cada día que hai eleccións saca un mapa Este grande. Baltar, este home non representa a opinión deste programa. No, Este soy home é un invitado. independiente. Independiente. Son comunista. Bueno, o que fai é que cada vez que hai eleccións saca un mapa de Ourense. Sí. E cada vez hai menos concellos en azul. En azul, Entón, PP. ese é unha señal de que algo anda fallando por aí. Sí. Quizás non sea como o pai, tan carismático como o pai, pero bueno, eu non me meto con nadie. Eu non veño aquí Cada un. a rajar de ninguén. Eu que sí que viña a contar unha anécdota. Dime. Pois fai pouco estaba cambiando das cordas á guitarra e sempre lle levo cambiar a tenda de música. Pero esta vez decidín cambiar a seu e resulta que hai que meter as cordas por un buraco pequeniño e despois teñen como unha especie de subida. E eu non daba metido a corda e subido para arriba. Entón, acompañábame con un cuchillo. E cando tal, vale, acabei todo. Tirei o cuchillo así tranquilamente, así, mira, tireino así tranquilamente. E despreocupeime. E cando tal, metín as cordas pola parte de arriba, senteime e resulta que o cuchillo estaba onde non debería de estar. E pasou algo que non foi falta que digo que pasou. No, bueno, ese cuchillo, pois... Clavei onde non debería clavar. Non debería clavalo, sentouse nun lugar e clavou. Sí, é mala suerte. E esa era a anécdota. Que parece graciosa, pero non foi moi graciosa. Non foi no momento, pero hai que recoñecer que ten Puido un punto humorístico. Ten un Sí, punto de... Pero bueno, oye, ahora dices da ben, ahora xa pode... Xa me podo sentar, xa empecé a ir ao gimnasio outra vez. Dende sempre, el nunca deixou de cagar, porque ao final é algo que precisa, non? Tocoume un médico un enfermeiro un pouco vago, porque atenderme 2 enfermeiros, dous enfermeiros, e un estaba de guardia, e salía nesa hora da guardia, e díxome, bueno, hai que coser, esa herida hai que cosela. E despois, como acabou a guardia nese momento, pasou o meu enfermeiro de cabecera. E resulta que había 50 personas esperando na entrada. E en vez de coserme, non sei se por vagancia ou porque sabía máis que o outro, puxeme uns puntos de aproximación, que son como as tiritas. E ao final deu o mesmo resultado, pero claro, esta é parte da anécdota ademais. Había que contar todo, senón... Non, está ben, está ben. Unha pequena crítica ao sistema sanitario que é o dos millóns do mundo, pero hai que cuidar. Pero ten poucos recursos destinados. Exactamente. Bueno, por moitas gracias, Adrián Diz. Bueno, Voltarás, porque eu sí, creo sí, que sí. voltarás. No Pero- contrato que teñen firmado aquí, creo que puña algunha outra vez máis. Iba a traer, porque outro día firmamos un contrato no que firmou tamén Víctor Pol, no, como se chapellida? Víctor Polo Pérez. Popes. Como testemunha, no que, bueno, ahora mesmo non sei onde o teño, é verdad, porque teño mil cosas aquí. Ves, aquí anda.
a testemunha, firmábamos o que era a distribución temporal cronolóxica do programa e como iba a suceder isto. Entón, creo que vou non facer máis en serio e vou te meter a ti de testemunha, Adrián Díaz. Vale. Así que terás que volver. Vale, pues pero aí outro día, entonces. Pois ata a próxima, Adrián. Ala, arrañala. Bueno, pues aquí estou outra vez. Gracias. E un saúdo, como sempre, o noso amigo que sempre está para estas cousas. Ele sempre está para estas cousas. Fora coñas. Eso sí O que chaval verdad. sempre está. E agora imos. Imos ao franquismo galego, que é o que chamamos isto dos hashtags, outros que cancelos, a min gústame, unha cousa que como que dá identidade. O verso do Twitter empeza. Sí, un poquito de mover o cu. Bueno, pois neste último recuncho do programa recomendamos algo galego, algo do noso, algo de aquí. Pero que teña que ver co que vemos ao día a día, cas series que vemos, ca música que escoitamos, cosas que fan que vivamos o galego máis diariamente, máis cotián, non? Eso é. Porque sí que é verdad que a veces é difícil atopar contido en galego. Sobre todo na música, porque o que a Que industria... traes? Musical? Tú? No, hoxe no. Que podía traer. Entón estabas me vendendo a moto. Teño un Pero Oscar. sigue, que me gusta, que me encanta. Sí. Temos, claro, as industrias musicais pois van o que van, e non se dan conta de que en Galicia teñen un filón para música en portugués e cosas así. Pero bueno, temos música en galego que se vende como pode. Esa pobre xente que vai como SES, como o que se Monolius Dop tamén me gustan. Aquí somos fan de SES. Dos outros non, a verdad que non os conozco. Monolius Dop. Bueno, pois xa os escoitaremos. Pero de SES? Hoxe música no. Vámonos, deixaremos para os próximos SES e todos eses. Pero hoxe traio unha serie que ten a honra. Unha serie tremenda. Pois sí, Unha serie maravillosa. sí. De la hostia. De la E cale. E hai desnudos. Ui. Hai desnudos, hai nudismo, hai... No. A cousa é, a serie chamase O sabor das margaridas. E ten a honra de ser a primeira serie en galego. En donde? En galego. Pero en donde? En Netflix. Ollo. Cuidado, Cuidado. Aí hai cartos, Hai cartos. Aquí non, Aquí non hai, pero en Netflix. En Netflix sí que hai Cuidado. cartos. Produtora CTV, que é a produtora do Luar, de Land Rover, de Bamboleo. A que maneja maneja. o cotar. Que bueno, facía tempo non facía ficción e fixo isto e chegou a Netflix. É curioso que en Galicia, cando se estrenou na TVG, na galega, non tuvo un éxito grandísimo, son, penso, 7 ou 8 capítulos, creo. Pero, sen embargo, en Netflix funcionou moi ben en Inglaterra. Funcionou moi ben. Inglaterra. Sí. Dirías que non sabemos apreciar o noso. No, pero non ten por qué, porque a Casa de Papel, cando se estrenou en Antena 3, que de feito estrenaron moi mal, porque fixeron o que fan agora moitas series que se estrenan en junio, e despois como ven que non vai funcionar en brao porque a xente non ve a tele, fan que como que se van de vacacións continúan en setembro. Un que sí, pero... Un que sí, pero no. Que así, esa é a razón porque a Casa de Papel original ten 2 partes, porque senón non as tería. Sí. É unha temporada de 20 capítulos, pero partiron en 2 para dividilo nun brao. E non tuvo éxito a Casa de Papel en Antena 3, hubo unhas audiencias moderadas. Pero foi a Netflix e os panchitos É pa diante, é pa diante. Fliparon. Os alemás tamén. Bueno, pues mira. E o sabor das margaridas tuvo moito éxito en Inglaterra. É unha serie policíaca nunha vila galega, que é raro que unha serie de TVG vaya dunha vila galega, dunha policía que chega a unha vila galega. Pero bueno, neste caso, pois, dañe unha volta, ten unha temática que ainda que é quizás un pouco repetitiva nas series policíacas, pois está ben levada para min. Bueno, pois esa é a miña recomendación de hoxe. Que non o vin. Que Terei traes que tú? vela, terei que eu botar un vistazo. Pois Pois eu traio unha recomendación que non trouxen a semana pasada, cando non gravamos o Cando non gravamos nada. primeiro capítulo. No. Pois do gran David Perdomo, Ajá. que o tío é un salao. Salao. É un salao, dos cómicos galegos debe ser o... galegos. Pois pa min, a opinión, do mellorciño que hai. Un chavaliño guai.
pois un programa que ten os martes ou os miércoles. Eu do mércores. Creo, pero bueno, na que TVG, non me acordo. Nas redes, sí, ahora que están máis activos en redes TVG, pois veredelo. Sí. Eche Perdomo ou Ece Perdomo, ou como queras. Ece Perdomo. Que é o nombre que, bueno, David, desde aquí, a ver, dalle un par de voltas. Variedade Un par de un voltas pouco. porque en V Televisión tiña o mismo nombre e era bastante parecido. E o tío pasa, non sei canto é, un día, un par de días con xente. Eu que vin era dunha señora. Aquí, eu pensei que eran sketches. No, o tipo... O tipo disfrázase e fai dun Sí, o tipo tú eres unha señora. Entón, pasa tempo contigo e despois ao final, pois... Convertes en das ela. notas que, claro... Sí, despois ele é unha señora. Pero eso facía tamén fixo o Joaquín Reyes. Nunha vez que... Pero claro, Joaquín Reyes ten un equipo de caracterización moi tolo. Pero non é tan gracioso, claro. Non é tan gracioso, Joaquín Reyes, pobre. pero el fixo moitas entrevistas a Pedro Sánchez, a Pablo Iglesias, para despois convertirse en eles. Sí, pois é algo E así. entrevistarse mutuamente. Bueno, Eso non, pero é algo así, pasa tempo coa xente e tal e está moi guai. É que a min pois, fai moita gracia. recomendación en clave galega, eso clave mesmo. humorística galega. Eu creo que temos que debatir un día sobre o humor en galego, eu creo que ten que cambiar un pouco. Sí. Porque Bueno, tampouco che vou preguntar moito porque que tempo temos? se está para outro día, pois para uns chistes. 43-40. Sí. No, el podcast ten que 43. ser 43 con 23, Que Pero despois claro, isto esto, edítase, claro, tal, e hai pois que ten andar, unha suma de cando paramos claro, para de que cando viñera, tal, non cual, sei que. claro. Entonces, vou dicir que o próximo día Pero bueno, debateremos- eso, deixa a reflexión que me gusta debateremos mucho. un pouco sobre E acabo cun o chiste. humor galego que sigue nos facendo gracia, pero sempre en clave de rirnos de nós mesmos. En clave costumbrismo. Sí. E eu creo que temos que cambiar un pouco, pero bueno, vamos con tempo, que o galego... Claro, eu cebo, creo que, tú deixa o cebo aí e eso outro día creo xa... que o galego está máis vivo do que parece e que ainda temos guerra por un ratiño. Dios te oia. Dios te E ahora mira, ahora isto está tremendo, mira. 43 de que entre que un corte de un lado tal e cual. Tal e cual. Pois mira, eu collo aquí. Eu preparei uns chistes. Igual que outro día rañei os collós, hoxe as cousas prepareinas. Veña. E tiño uns cuantos, pero solo quero contar un. É posible que te poñan fade out, vale? Para que mentras vayas contando os Sí, sí. chistes. Porque a min Solo gusta- quero contar un que me fixo moita gracia. Vale, por É unha gilipollez, pero... E dice así. Que metal máis raro? Non a persona toda fascinada. Que metal máis raro? E digo tipo, é estaño. E o que responde a primeira persona que estaba fascinadísima. A que sí? E con isto, E con isto, ata o próximo. vémonos a vindeira semana. Podedes nos escoitar en Spotify, en iVoox e tamén no video podcast en YouTube. Sí, se nos que queredes ver os intentarei gempetos. non subir o mesmo día, pero bueno. Isto Estamos trabajando en ello. no, algún día estará subido. E seguídenos en Twitter de _parola, se non me equivoco. Sí, é así. Moitas gracias a todos e ata a próxima. E pola sombra.